me sai. E esa cousa de... Xa non se contan os contos así, non? A crise da comunicación é na que contar un conto, como conta Quico Cadaval, é pesado, non? Para que tes que dar todos estes datos extra? É a crise que di tamén, que eu leo moitísimo o coreano, a Han, a crise da narrativa, non? É daquela, que isto tamén me fixo, non? Estou no teatro, escoito aí a Celso e a Quico, e daquela pois contan unha historia e din, non? Porque ali antiguamente había e tal, e hai unha familia que vive un pouco máis adiante e tal, e tumba, e contas, ou seja, toda esta narrativa para contar un conto, isto non o hai. Dicir, non existe. Poñerte cara a alguén e que che conte, e que ademais non temos por que ir, porque o meu bisavó, e que o mellor son eu contándoche unha cousa que me pasou no instituto, e contala con toda esta narrativa, que pesada, que esta tía é pesadísima. Eu creo que é para ti, cando és quen de narrar, isto para o teu cerebro é riqueza, porque o teu cerebro está traballando, está recuperando cousas e colocándoas para transmitilas e crear unha narrativa. E isto afecta moitísimo a literatura. Hai que ver hoxe a literatura ás veces con adornos innecesarios que non son narrativa propiamente dita, que non aportan nada. Pero, bueno, isto xa sería outro tema. Pois, e logo a capacidade de poder escoitar isto con atención, e contar un conto. Mira, pasoume unha cousa no último traballo que estiven. O cociñeiro era antroido, e daquela eu estaba moi emocionada porque me gusta o antroido. E isto que vou contar corresponde ao vou contar un conto. E isto a xente xa non o soporta. Daquela, este home, o cociñeiro, eu dicíalle, aquí había un antroido, algo tradicional, non? Neste concello e tal. E daquela di el, todo serio, porque el sabe contar contos. Aquí sí. Aquí había o antroido dos trabucos. E eu entrei, porque hai que saber escoitar, eu sei escoitar tamén. O antroido dos trabucos. Baixaban, xuntábanse os homes, aí só ían os homes, baixaban polo Monte Xalo cuns trabucos e ían dándolle por aí a xente cando pasaban, e el daquela nomeou sitios que eu non coñezo, e cando pasaban por tal sitio petaban cos trabucos na porta e cando saían pegaban e despois chegaban aquí á praza. Eu estaba totalmente atenta ao do antroido dos trabucos, non? Pensando, eu teño que saber máis disto. E daquela eu pregunteille, e con que facían os trabucos? E el, nada, nos facían, daban co seu propio trabuco. Isto, esta narrativa, esta capacidade de contar un conto, envolver a persoa, sí, que non existe. E eu despois pensei, ademais fíxome unha antroidada nestes días previos ao antroido, por exemplo, a min pareceume, fíxome unha antroidada, tívome aí atenta, estaba o conserxe tamén como atento, non? Isto é como marcouse un Quico Cadaval, sí? Ese conto que nunha sociedade, non? Que mantivese a narrativa, que ese conto que me contou, que eu hoxe che conto a ti, que eu podo facerlle a antroidada a outro, sí?
perfectamente narrado, onde todo encaixaba, os trabucos, vale, pois, as formas fálicas, é dicir, corresponde todo isto ao antroido, sí? E o outro día, cando vi a Kiko Cadaval, que moitos dos contos que conta, meu pai tamén os contou, e Kiko Cadaval sentiuno aló en Ribeira, pero meu pai sentiuno aquí en Cerceda, a un de Cerceda, é dicir, que son contos, isto está morto, ou quedan pouca xente. Bueno, pois esa é a crise da comunicación. A incapacidade de contar un conto, a incapacidade de soster un conto, incluso a incapacidade de celebrar unha antroidada que che fan, sí? A capacidade de transmitir un conto que non sabes se é certo ou non é certo. Isto é a crise da comunicación. Hoxe solto información, e ademais é información veraz, porque eu vouche dicir que isto moitas veces cando contas algo di e isto onde o sacaches? Da cabeza. Saqueino da cabeza. Non, pero que parece que sempre tes que referir a que o lin nun vídeo, ou nun libro, tes que usar datos como históricos e non anecdóticos, non? O dato anecdótico viste moito un conto, sí? Pois a min gústame moito pensar sobre disto. Gústame moito pensar sobre esta crise e gústame moito corrixila en min. E celebrar cando alguén me conta un conto, outro día vou ver, non? Vou ao teatro, ver as historias na lareira, e a min gustaríame que as historias na lareira non sexa unha cousa como que isto hai anos pasaba e xa non pasa, senón eu outro día quería subir ao escenario, contarlles eu, non, había contos, que este é a maravilla, non? Que alguén conta un conto e a ti, pois a min tamén me contaba a bisaboa, e que a min unha vez un home en Cabana contoume que os contos na lareira fosen os contos que contamos cando nos xuntamos no bar ou cando estamos, pois iso, unha persoa cara a outra, e que non sexan contos, senón que sexa que me contes o teu conto de cando ti eras pequeno e fixeches unha aduanada. Eu cada día relacionome menos con persoas, pero eu son esa persoa que conto cando lle matei os pitos, a miña avoa, e daquela, pois, gústame contar todo, porque baixabas e o sótano e xa ninguén me quere escoitar. Son unha vella destas. Xa ninguén me quere... Eu conto, non, porque baixaba, porque había unha costa e no sótano había e poñía ali e tiña unha quica que era moi mala, non sei que, para logo contar pois que o meu curmá e eu, pois, quixemos bañar os pitos e aprenderlles a voar. Estas cousas. Bueno, pois a crise da comunicación é esta, sí. E tamén hai a crise do pensamento, é dicir, isto saqueino eu, isto conteino eu. Sí, non sei. Compre pensar nestas cousas, eu, bueno, sí, e tamén, claro, porque cada día é como, cada día relacionaste con menos xente porque a min gústame moito que nos sentemos unha cara a outra e contemos os contos, e escoitar os contos das demais persoas, e moitas veces, pois, ese deixar de consumir ocio e dicir, por que non facemos uns bocadillos e imos dar unha volta ao monte e comémolos ali na beira do río e contamos uns contos. E eu, de feito, uso moito a expresión contar uns contos, non? Eu cando, por exemplo, vou ás ruadas, non, a min gústame ir cedo porque así boto uns contos cas vellas, por exemplo. E que botar un conto ou contar uns contos
é unha actividade en sí que creo que non ten éxito porque non se pode capitalizar. Sí, vale, pode capitalizar o outro día cando vou ver a Kiko e a Celso, pero é que non se pode capitalizar como actividade, porque eu ali vou de espectadora, non? Pero contar uns contos é unha actividade onde todas somos protagonistas, estamos aí, unhas cara ás outras, contando os nosos contos da nosa vida, e outro conto é o outro que me contou o outro, así tipo o Monopoly, non ten fin, porque non ten fin, porque sempre hai contos. E creo que non poder capitalizar isto, non podo dicir, vou facer un clube de contar contos. É o que fai que sexa unha actividade que ven a menos. Non sei, que para o meu parecer é un luxo. Se ti atopas unha persoa coa que poidas, o que digo eu, ir coller unha empanada, unhas latiñas de bebida, saír por aí, sentarte ao aire, nalgún sitio, porque hoxe, se vivimos en pisos, pois non é na soleira da casa, non? E sentarte por aí nunha pedra e botar uns contos, iso é un tesouro. Unha persoa que lle guste saír botar uns contos, iso non se paga. E iso non é fácil de capitalizar, máis aló de vou eu contar uns contos dentro do escenario. Dios mío, non estou criticando aquí co Cadaval, que me gusta moito. Pero eu valoro esa xente, ou valoraría ter xente así na vida. Que non diga, non, apúntate aquí, que non, apúntate non. Que fas? Colles ti a empanada ou collo eu? Nos contar uns contos. Sí. Interesante isto. Que non está pelexado con ter Twitter e TikTok, mais contar uns contos é moito. Contar uns contos ten unha carga emocional bonita, de verdade. É como cando hai carga emocional, aí sí se crea vínculo. Eso agora vouche contar un conto de cando eu era pequena, e ti vasme contar de cando ti eras pequena, e o teu vai me levar a outro meu, e ímos estar compartindo a nosa historia, as nosas vidas, imos estar vinculándonos emocionalmente. Iso é bonitísimo de verdade. Sí. E non esta cultura do TikTok, onde eu vouche soltar unha información e ti vasme soltar outra información e ti outra. E aquí poderíamos agarrar, eu podo botar horas contando contos e transmitindo pensamentos meus, non? Aquí poderíamos falar de como chamamos cousas intelectuais e culturais a todo aquilo que está recollido en libros, ten unha cabida na universidade e nos ámbitos académicos, e non lle estamos chamando intelectual e cultural a toda aquela capacidade de ti recoller as vivencias, atesouralas en ti, e transmitilas e compartilas. A transmisión oral é contar uns contos, é contalos coa carga emocional. En serio, aquí a pantalla falla moitísimo. Eu non podo porme aí a facer un TikTok, que ademais, a ver, que non pase do minuto, porque senón non o van ver, e transmitir algo e que isto teña carga emocional.
é realmente difícil, para que algo teña carga emocional, ten que ter narrativa, ten que ter datos non históricos, non numéricos, non, senón datos que levan esa carga emocional, non? Datos random, dirían hoxe. Non sei. Quero pensar moito nisto. Eu quero ser unha vella que conta contos, e non sei se vai haber xente para me escoitar. A xente non quere contar contos. Si, quero quedar con xente para ir botar uns contos. Isto non se está facendo. Imos facer isto, que é moi bonito, e temos aquí un dossier, ás 9 saímos, ás 10:30 paramos tomar café, vai tocar unha gaita e despois imos facer non sei que, despois vai falar non sei canto. Eu quero quedar para contar uns contos sin dossier, sin programa. Non quero nin que ter que facer un seguro de responsabilidade civil. Quero contar os contos e xa está. Que carallo de vida, non? Bueno, cada un xa verá o que fai.